claro. Mira, Es una putada y se pierde por el camino, pero es un mal Claro. necesario. volvo poñer o exemplo do Festival Noroeste, que eu teño claro que aí no Concello da Coruña comigo non vai a contar, porque xa denunciei moito isto en redes, e de feito se fixo dos poucos reels virais meus foi denunciando isto, pero aquí pasou que a bandas locales, precisamente a bandas pequenas, se lles dixo, mira, non subades bandeiras de Palestina, non fagades proclamas, te calada a boquiña. Eso se falou nun programa de radio a nivel local, pero se falou eso que pasou, se dixo, mira, é que a estas bandas lle pasou, casualmente o mismo día que se denunciou eso, que eso sí que é 100% real, subiu o concelleiro noutro sitio e denunciou o xenocidio, e é como, que casualidade, no? Que nunca dixeches en todos os sitios dende agora pasou eso, e se dixo, entón, denunciar as cousas, falalo, pois sí que pode ter esa visibilidade, e eu entendo que tocar en estos festivales económicamente é necesario moitas veces por grupos, ou hai cousas, contratos e estas cousas, pero, joder, vale, tocas, non podes romper o contrato ou vas a tocar porque é a única fonte de ingresos que vas a ter e xa tes tan grande o proxecto que tens que facelo, pero mira, fai, no é, joder, que difícil, que tamén é certo que a veces poñese na pel de outra xente, é complicado, pero se todo o mundo fai, todo pode cambiar.